Abrimos hoxe, dende hoxe até o día 14, unha nova edición do Derrubando, que é o noso programa matriz de arte urbano en Carballo, que o vimos celebrando cada 2 anos e sobre todo con talento de Carballo e Costa da Morte. Neste caso vamos a ter 5 artistas participando, baixo a coordinación de Isa Bermúdez, que xa empeza a ser a veterana da equipa de artistas urbanas locais. Vai estar ela mesma, pero vai estar de volta a casa Laura Toba, vai estar María Barca, vamos a ter a Laura Suárez, que ademais acaba de dar a boa nova de que acaba de ganar o premio de banda deseñada Castelao. Polo tanto, bueno, é unha aliciente máis para vela, e ademais das 4 mulleres que van participar este ano, vamos a ter un participante masculino, que neste caso é un artista polifacético de sobra coñecido como é Xosé Iglesias, poeta, mariñeiro e tamén escultor. E vamos a ter unha instalación de baleas, que é o último que van facendo no mercado municipal, que se non me equivoco, instalarase o Venres Crece. Vale, con esa participación que vai a ser prácticamente todo este espazo, 3 artistas xa teñen os murales montados, a cuarta que será a Isa, que integrirá aquela parede que vamos a preparar estes días, e pecharemos cunha sesión vermú e con un DJ e algunha sorpresa máis por a tarde neste mesmo espacio o día 14. Pois nada, dentro das actividades que se organizan este ano, casi todas feitas por mulleres, o cal me alegra moito. Contamos con un taller de cerámica que vai impartir María Barca, que ten un taller na Rúa do Sol. Será no museo, abriránse mañá as inscripcións, creo, e de balde para maiores de 12 anos. O taller consistirá en pintar unha peza de cerámica que María logo fornará e poderá ser recoller no mesmo museo. E logo, sábado 14, teremos un coloquio cos artistas para que nos conten un pouco como foi a experiencia e que acheguen un pouco a veciñanza a cal é a súa experiencia pintando neste espazo. Ademais, logo contaremos ca sesión vermú. E nada, moi contenta de poder coordinar este proxecto un ano máis. Bueno, os procesos de transformación urbana son procesos lentos, non? Pero ao mesmo tempo esa lentitude tamén permite que colla un pouso o proceso de muralismo, non? E de creatividade. En Carballo xa é un proceso que ten un percorrido e para nós é un reto novo, pois ver como se van incorporando novos espacios e novas creadoras, e en este caso, bueno, pois eu tamén me alegro que sean maioritariamente mulleres as que lideren en esta ocasión o derrubando muros, non? En xeral, cada actuación que se realiza son moi ben recibidas por parte da ciudadanía, non? Non só polos que aquí residimos, sino por quen nos visita, porque agora xa coa arte urbana pois xa é moi frecuente ver a persoas facendo o percorrido, non? Por rúas de Carballo, coñecendo en que consiste a arte urbana ou cada un dos espacios que se lles presenta, e agora van a ter un novo espacio máis para percorrer, e eu creo que este proceso, non, continuo, pois é o que fai de Carballo un espacio moi singular, e que cada vez que a xente nos visita pois quede realmente moi sorprendido da calidade artística que teñen os murais carballeses, non? E en esta ocasión, pois que as persoas que forman parte, pois seguro que a calidade vai ser incluso a ver mellorada.